Bueno, bons días. Empezamos, ¿os parece? Vamos a rematar, como sempre, a reunión do Consello da Xunta de Galicia e paso a darlle, como sempre tamén, referencia dos asuntos máis importantes acordados hoxe na reunión. O último ten que ver con sanidade, un anuncio importante en sanidade, por lo tanto, o detallará en máis profundidade o conselleiro. Empezamos con un acordo proposto pola Consellería de Emprego. Saben que Galicia foi pioneira, se anunciou hai apenas un mes en lanzar o primeiro programa chamábase Programa Impacto Autónomo, para axudar precisamente os autónomos, as micropemas galegas, con axudas entre 800 e 1.500 euros, para axudarlles, ademais de outras liñas de axuda, esta iba directamente orientada a contribuir a que todos os custos, o aumento de custos derivados da inflación destes últimos meses, pois que repercutira un pouco menos, tan siquera nestes autónomos e micropemes. A convocatoria foi todo un éxito, recibimos moitos miles de solicitudes, eso que levou o Consello da Xunta de Galicia a tomar o acordo de hoxe, que consiste en ampliar dos 30 millóns iniciais, que se esgotaron rapidamente, insisto, moitas solicitudes, en 5 millóns de euros máis esa cantidade de 30, por lo tanto pasa a 35 esta axuda do programa Impacto Autónomo. Con eles esperamos axudar cando menos a 30.000 autónomos e autónomas galegas, que ademais axudaros de xeito moi rápido. Os primeiros beneficiarios xa están a cobrar as axudas, durante estas seguintes semanas as seguirán cobrando, e con esta ampliación esperemos que en poucas semanas, non cando menos 30.000, esperemos que sexa algo máis, pero cando menos 30.000 autónomos e autónomas podan ter esta axuda, que está entre 800 e 1.500 euros, e que é un programa pioneiro en España. E, ademais desta ampliación de 5 millóns, de 30 a 35, os acordamos tamén unha nova liña de axudas para incentivar que os autónomos galegos poidan contratar persoas desempregadas de difícil inserción, é dicir, persoas con discapacidade, risco de exclusión social, maiores de 55 anos ou inmigrantes retornados. Unha liña de axudas de 1,3 millóns de euros. Se exixe cando menos que os contratos que se subvencionan teñan unha duración de 2 anos, duración mínima, e con isto calculamos que os autónomos poidan contratar ao redor de 250 persoas, xa digo, de difícil inclusión laboral. En total, con todas estas axudas, estas 30 máis 5, máis este 1,2, máis outras axudas directas a autónomos, este ano contamos con chegar a 65 millóns de euros para apoiar os nosos autónomos e autónomas no momento, evidentemente, en que máis o están necesitando. Cambiando de consellería, a Axencia Galega de Turismo propuso e o Consello aprobou unha nova actuación dentro do Plan Xacobeo Next Generation, que son 23 millóns de euros. Xa o Consello da Xunta de Galicia foi aprobando, recordarán vostedes, obras incluídas neste programa. En total son unha dúcia de bens de interese cultural que están nos entornos do camiño e que se propón mellorar dentro deste Plan Xacobeo Next Generation. Hoxe, o que aprobamos foi un convenio coa Autoridade Portuaria de Vilagarcía por importe de 1,4 millóns de euros para execución de melloras no faro e na illa de Sálvora. É propiedade da Autoridade Portuaria de Vilagarcía, está baixo o seu dominio, por lo tanto é necesario facer asinar este convenio, que foi o que aprobamos, tanto licitar as obras, e a Xunta de Galicia se encargará da súa execución. É un ben de interés cultural, está declarado en ano 2018, o que pretendemos é melloralo, regenerar ambientalmente a contorna do faro, por lo tanto na illa de Sálvora, introducir equipamentos para eficiencia enerxética, promocionar, experiencias turísticas que teñan que ver coa visita e con todo o entorno da illa de Sálvora, e tamén potenciar todo o que ten que ver, que é un campo moi en emerxencia, todo o turismo científico e os destinos que teñen que ver co chamado turismo Starlight. Xa digo, son 1,4 millóns de euros que unha vez asinado o convenio que se aprobamos, licitaremos as obras inmediatamente. Cambiando de consellería, en política social, o Consello fixo dúas cousas. Primeiro, avaliar o resultado dos programas de respiro familiar e acordar a convocatoria dunha nova edición, aumentando as cantidades para apoiar as persoas que coidan a dependientes, a grandes dependientes, basicamente. En 2009 había menos de 15.000 galegos e galegas
que estiveran atendidos desde o punto de vista de dependencia pola Administración Autonómica. Este número foi mellorando sensiblemente e 13 anos despois son casi 70.000, se atenderon dende o ano 2009 a 50.000, están atendidos a día de hoxe 50.000 novas persoas dependentes que están atendidas dende a Xunta de Galicia. Xunto as persoas dependentes hai que ter en conta que sempre hai, ou en moitos casos, persoas que se adican, ademais se adican dun xeito principal, a coidalas e conviven con elas, as persoas coidadoras que, polo tanto, necesitan tamén en algúns momentos períodos de descanso, períodos de respiro, e isto é o que se adica a este programa do que estou falando. Hai dúas modalidades, ou respiros en residencia, é dicir, esa persoa dependente estaría coa financiación da Xunta de Galicia temporalmente, tería unha estadía nunha residencia para que as persoas que as coidan pois podan ter uns días de descanso e uns días de conciliación, e todo o que se poden imaginar sobre o seu traballo diario. E despois tamén respiros no propio fogar. Se trataría de contratar un coidador ou coidadora profesional durante un tempo para que as persoas que os coidan habitualmente pois poidan tamén tomarse unhos días, unhas datas de descanso. No 21 se beneficiaron 370 galegos, coidadores deste programa. No 22 aumentamos un 60% as concesións e chegamos a casi 600 persoas e volvemos a aumentalas na convocatoria que os aprobou a Consello da Xunta de Galicia, incremento o orzamento ata 900.000 euros para poder chegar todavía a máis beneficiarios. Simplemente por rematar e recordar, estes coidadores non profesionais que se poden acollar ao programa Respiro teñen que ter ao seu cargo unha persoa que ou ben teña unha discapacidade igual ou superior ao 75% ou que teña un grado de dependencia 2 ou 3 ou, se non tivera avaliación ou non tivera este recoñecemento, abondaría con contar cun informe médico que acredite que esa persoa que se está coidando pois necesita a axuda dunha terceira persoa para desenvolver todas as actividades da vida diaria. Por tanto, todas estas persoas se poderían acoller, co aumento da convocatoria que hoxe aprobamos, esperamos chegar todavía a máis persoas para este respiro, recordando que na última edición xa foron 600 as persoas beneficiadas. Cambiando de Consellería a Medio Rural, un acordo importante relacionado coa promoción da existencia de soutos de castiñeiros, promocionar os que xa están, ampliálos, coidalos e tamén incentivar que novas superficies se incorporen como superficies forestais con castiñeiros. En Galicia é líder en España en produción e exportación de castañas, 50 millóns de euros ao ano, supón o movimento económico e, polo tanto, temos en marcha un programa estratégico do castiñeiro que busca recuperar 8.000 hectáreas de soutos e plantar 16.000 hectáreas novas, onde agora mesmo ou existe outra especie ou non existe nada. Ahora mesmo a Galicia ten 50.000 hectáreas dedicadas ao castiñeiro e o que queremos, digo, dentro deste plan estratégico, promocionar que haxa máis soutos, melloralos os que están e dedicar novas superficies de cultivo aos castiñeiros. Por lo tanto, aprobamos unha liña de axudas de 4 millóns de euros para a plantación de castiñeiros ou para a recuperación de soutos tradicionais. Se publicará inmediatamente e se van poder beneficiar tanto entidades locais, comunidades de montes ou persoas físicas que sean propietarias de terreos susceptibles de plantar castiñeiros. Cambiando de Consellería, a Consellería de Infraestructuras, importante acordo que é continuidade do que, se recordarán, hai un par de semanas, o Consello da Xunta de Galicia, a proposta tamén desta Consellería, aprobou a Estrategia Galega de Mobilidade e hoxe damos un paso máis porque tan importante planificar a mobilidade como ter unhas infraestructuras viarias que permitan que toda esta planificación se desarrolle en condicións axeitadas e, por lo tanto, o que fixemos foi aprobar iniciar a tramitación para elaborar o Plan Director de Estradas de Galicia, que ao final vai ser a folla de ruta que programará as actuacións necesarias para mellorar a nosa rede viaria, novas infraestructuras, garantir axeitadamente a súa conservación e reforzar a súa seguridade. Estamos falando dun plan, empezaría, durante este ano sería a súa elaboración, o horizonte de execución ata o ano 2035 e un orzamento inicial de 2.500 millóns de euros, insisto, ata o ano 2035. Empezaremos ahora a tramitación, serán consultadas, por suposto, todas as instancias, empezando pola Administración Central e polos propios concellos, pero os obxectivos que xa están neste acordo de inicio de tramitación serían varios. Os máis importantes, mellorar as conexións de Galicia coas comunidades limítrofes, Asturias, Castela e León
e, por suposto, Portugal, completar tamén as conexións cos principais nodos de transporte público, intermodalidade, cos nodos portuarios, cos aeroportos, coas estacións de tren, mellorar tamén os accesos aos núcleos de población, especialmente os das cidades, seguir estendendo a rede viaria, a rede autonómica de vías de altas prestacións e tamén seguir eliminando tramos de concentración de accidentes. Tamén non esquecer o impulso, como se está facendo agora, de novas sendas pionís para promover esa mobilidade sostible que estaba na estrategia que aprobamos anteriormente. Xa digo, son 2.500 millóns ata o ano 2035 con todos estes obxectivos. Vicepresidencia primeira, continuación dunha experiencia moi exitosa que empezou no ano 2016, que foi cando se puso en marcha a aceleradora Business Factory Auto, conocida como BF Auto, na que participa a Xunta de Galicia, participa a CEAGA, participa a Estelantis, participa a Zona Franca e, en definitiva, todos aqueles que teñen algo que decido que aportar no sector de automoción, na zona onde se concentra basicamente en Galicia este sector, que é na zona de Vigo. Ao final, o que busca BF Auto é promover proxectos de investigación e innovación na automoción feitos desde Galicia. Dende que se puso, decía que foi unha experiencia exitosa, porque dende que se puso en funcionamento se crearon 64 empresas, 550 empregos e unha facturación de máis de 90 millóns de euros solo no ano 2022 con estas empresas que se crearon dende esta aceleradora. Por lo tanto, queremos seguir nesta liña e por eso se aprobamos renovar o convenio que é necesario establecer entre todas estas entidades que participamos na aceleradora para impulsar ata 60, esa é a previsión, novos proxectos de automoción ata o ano 2026. En total, o convenio vai ter un montante de 20,5 millóns de euros, dos cales a Xunta de Galicia foi tamén o que aprobamos hoxe, aportará algo máis da metade, o 55%, é dicir, ao redor de 11 millóns de euros para esta aceleradora que, insisto, empezou no ano 2016, que tivo resultados moi exitosos e que queremos que siga cando menos ata o ano 2026. Outro acordo importante, do punto de vista práctico, ten que ver coa celebración dos procesos selectivos que están en marcha na Xunta de Galicia. A día de hoxe están en diferentes grados de execución 75 procesos selectivos no ámbito da función pública, no ámbito dos Sergas, eso vai aparte, pero no ámbito da Administración Pública xeral, e deses 75, 36 están a día de hoxe ou estaban pendentes de que se sinará unha data para a realización das probas. Somos perfectamente conscientes de que hai moitísimas persoas, estamos falando de 900 prazas de emprego público, hai máis de 40.000 persoas inscritas para realizar estas probas e, polo tanto, ter a certeza e o horizonte de cando se van celebrar, lo que é algo moi importante, que estou seguro que todas as persoas inscritas, estas máis de 40.000, agradecen efectos de planificación e establecer as súas previsións. Estamos falando, ademais, de prazas convocadas para cubrir 120 no Corpo Auxiliar C2, 119 de persoal subalterno, 102 do Corpo Administrativo C1, 90 do Corpo de Xestión A2, é dicir, prazas que teñen moitos solicitantes, moitos aspirantes, e, polo tanto, ya digo que agradecerán saber que hoxe o Consello da Xunta de Galicia acordou que os exames se van realizar na primeira quincena de xuño se realizarán 24 probas destas 36 e na primeira quincena de xullo as 9 restantes. É dicir, agora se publicará inmediatamente cales son esas 24, por non detallarlo na roda de prensa, o teñen a súa disposición, tamén o podemos facilitar, pero os auditores poderán saber a partir de mañá, cando se publique, que 24 desas probas que están esperando a data se van realizar, xa digo, na primeira quincena de xuño e as outras 9 na primeira quincena de xullo. Despois quedaría na primeira quincena de outubro as dúas probas restantes, esas son xa probas turno restringido para acceso de persoas con discapacidade intelectual. Por tanto, o grosso onde se concentrarían os aspirantes celebrarían as súas probas primeira quincena de xuño e primeira quincena de xullo, co detalle que se coñecerá inmediatamente, que, insisto, non quero facer a relación agora para non facer máis longa a rolda de prensa. Pero, bueno, creo que esta certeza, con certa anticipación, todavía empezando o ano, seguro que de agradecer polas persoas que teñen que planificar o seu tempo, moitas deles, ademais, están traballando a día de hoxe, por lo tanto, isto é un dato que seguro agradecerán e que, dende logo, a Administración está obligada a dar todas as facilidades que sexa posible.
E, por último, o Consello da Xunta de Galicia coñeceu hoxe un informe da Consello de Medio Ambiente sobre as alegacións que, unha vez rematado o prazo, se teñen presentado a Lei de Ordenación do Litoral, que, como saben, está ahora mesmo en plena fase de elaboración, e a previsión é que, antes de que rematen os meses desta primavera, é dicir, antes de que remate o mes de maio, xuño como moi tarde, esperemos que ses antes, o proxecto pode estar elaborado e pode ser aprobado polo Consello da Xunta de Galicia para a súa elevación ao Parlamento de Galicia e, a partir de aí, de acordo cos trámites, convertirse en lei, pero iso sería un trámite que dependería do Parlamento. O proceso de elaboración no seo do Consello da Xunta de Galicia remataría esta primavera. Se presentaron bastantes alegacións, hubo 84 alegantes, nos que, evidente, hai moitas alegacións variadas, pero o consenso será, na inmensa maioría, coinciden en sinalar que é necesaria esta lei e, polo tanto, Galicia se ten que dotar dunha normativa que este adaptada á realidade do noso territorio. Digo que son alegacións variadas, presentaron alegacións a Administración Xeral do Estado, concellos, asociacións de empresarios, entidades medioambientais, entidades do sector marítimo pesqueiro, tamén particulares. Digo, son moitas, por darlles algúns detalles do informe que hoxe coñeceu a Xunta de Galicia, e por facer algún desglose, as presentadas pola Administración do Estado basicamente son as que presentou a Secretaría de Estado do Medio Ambiente, xa son coñecidas porque o Secretario de Estado do Medio Ambiente fixo, vostedes se coñecen, valoracións ao respecto, non alude en ningún momento nun examen do seu articulado, é máis ben unha disquisición xeral sobre a falta de capacidade da Xunta de Galicia para facer esta lei, é dicir, non vou entrar nas valoracións sobre que isto era unha declaración de independencia que fixo o Secretario de Estado, creo que non demasiado afortunadas, pero o curioso é que ver agora non é ningún examen técnico, porque non alude para nada o articulado, non o examina, e simplemente di que Galicia isto non o pode facer. Curiosamente, a demarcación de costas do Estado, que é quen xestiona o dominio público, non presentou ninguna alegación ao respecto. No caso das presentadas polos concellos, hubo varios concellos que alegaron, tamén a propia FEGAN, en xeral, algún caso concreto, non poñen en dúbida as competencias autonómicas, demandan unha serie de cuestións, algunhas curiosas, por exemplo, o Concello de Vigo anda que a norma conteña previsión sobre eólica offshore, respecto ao lanzamento das praias, tendido de cables submarinos, en fin, xa baixa este nivel en canto a reclamacións do que ten que facer a lei. Xa digo, son varios concellos con reclamacións variadas. A Diputación da Coruña alegou fora de plazo, ainda así van ser tidas en conta, porque creemos que neste momento todo o que se poida ter en conta, por lo menos considerar, debe ser, non quero, sin presuzgar o contido da alegación en canto a si se vai estimar ou non, por lo menos vai ser considerada, ainda que, insisto, foron presentadas fora de plazo. Alegou tamén o sector marítimo pesqueiro, coinciden en instar ao Estado a deixar que a Xunta legisle, consideran que temos plenas competencias para ello e pide máis protagonismo no proxecto de lei das actividades pesqueiras tradicionais relacionadas sobre todo coa acuicultura. As organizacións e entidades empresariais coinciden unánimamente en que é necesario e casi urxente esta normativa autonómica dada a situación de inseguridade xurídica actual. ANFACO, Clúster de Acuicultura, Consello Galego de Mesilón, o que piden sobre todo é que esta lei de a seguridade xurídica que ahora mesmo a normativa estatal non está proporcionando os seus negocios, as súas actividades. As entidades deportivas piden que as actividades náutico-deportivas sexan reguladas na lei e que se aproveite esta lei para a potenciación de todo o que ten que ver co turismo náutico en Galicia. Tamén alegacións de particulares, a maioría centradas en solicitar que as edificacións fora da ordenación sexan así consideradas expresamente na lei e, polo tanto, para salvarlas das situacións de inseguridade xurídica que teñen actualmente. Alegou tamén, no punto de vista político, o Bloque Nacionalista Galego, o Partido Socialista de Galicia non fixo alegacións, o Bloque Nacionalista Galego sí, hai varias alegacións, hai unha certa, salientable, que aboga por establecer un canon por explotación de dominio público marítimo terrestre, que non existe a día de hoxe, o BNG o pide expresamente, a parte de outras alegacións, pero, isto, en xeral, agora o que imos facer, un tempo relativamente curto, consideralas, por suposto, todas, examinalas e darlle resposta ás 94 persoas, entidades de todo tipo que fixeron, e agradecemos, se xan a favor ou en contra, agradecemos o interese
suscitado por esta lei, e tamén agradecemos o consenso xeral en que era necesaria e en que Galicia ten capacidade, insisto, non é unánime, é xeral, pero en todo caso se agradecen calquer tipo de alegación. Isto demostra que é un tema que interesa e creo que é bo que todo o mundo que teña, todas as entidades que teñan algún tipo de interés manifesten. Ademais, este é o momento de facelo neste trámite de elaboración da lei, que, insisto, a nosa previsión é que na vindeira primavera, antes de que remate, sexa aprobado polo Consello da Xunta como proxecto de lei. Por anunciarlles algún trámite máis, a parte de agora entramos na fase de examen técnico das alegacións, imos convocar, haberá unha reunión no próximo mes de marzo a expertos en xestión do litoral de outras comunidades autónomas, tamén para que opinen sobre o noso texto, para que opinen sobre as súas experiencias, e con isto seguiremos intentando enriquecer este texto, cuyos obxectivos xa os desgranei en varias ocasións, xa os coñecen, e, polo tanto, non vou a repetiros. Último acordo, antes de darlle a palabra ao Consello de Sanidade, ten que ver coa intención da Xunta de Galicia de, primeiro, seguir reivindicando o que xa me escoitaron a mí o consello moitas veces, a necesidade de aumentar as plazas de MIR, de logo, en primaria, a necesidade de flexibilizar os criterios de docencia, que os criterios actuais é moi difícil garantir esta docencia MIR, sobre todo en primaria, aparte de crear a especialidade de urxencias, as reclamacións que vostedes coñecen, lle pedimos isto ao Estado, lle pediron outras comunidades autónomas, outra vez fixo oídos sordos, algo que non podemos entender, porque a flexibilización dos criterios de docencia creemos que é algo sinxelo de facer, e en ningún momento o que faría é facilitar que se producira esta docencia, de logo non suporía, antes ben ao contrario, unha merma na súa calidade. Mentras isto non sexa posible, a obrigación da Xunta de Galicia é incentivar, de acordo coas normativas actuais, que se manteñan o número de titores que existen para as persoas que aproban o MIR e se pode ser que aumenten. Por lo tanto, desto vai este decreto. Agora mesmo hai 900 titores de residentes en todas as especialidades en Galicia, 350 na área de Medicina de Familia, e o que pretendemos é manter, desde logo, en que están, e incrementar o número de profesionais que desempeñen este labor de titor nos Sergas, especialmente na primaria. Para iso hai unha serie de incentivos, unha serie de medidas que, para darlles máis detalle, lle dou a palabra agora ao Conselleiro de Sanidade. Gracias, presidente. Moi bo día. Hoxe elevamos ao Consello da Xunta unha das normas máis importantes para a Consello de Sanidade nesta legislatura, como é o que anunciaba o presidente, o decreto regulador da formación sanitaria especializada en Galicia, e particularmente tamén a configuración dun estatuto para os titores, xefes de estudios e colaboradores docentes que participan nese esforzo de formar as novas xeracións de persoal sanitario. Como saben, a Xunta leva tempo reclamando ao Goberno central que incremente o número de plazas MIR para médicos de familia, especialmente, co obxectivo de paliar ese déficit de profesionais que temos, especialmente na atención primaria. Un problema que, como saben, non é exclusivo de Galicia, sino que afecta ao conxunto do país. Por iso, estamos a solicitar, de xeito permanente, unha normativa máis flexible que permita crear aínda máis plazas formativas, e pedímolo a quen ten as competencias na regulación do sistema de acreditación das unidades docentes, que é o Ministerio de Sanidade. Pola nosa banda, Galicia continúa a cumprir coas súas competencias, as que lle corresponden, por unha banda, a ofertar o máximo de plazas dentro do sistema vixente e, por outra, a conseguir titores que se encarguen de guiar e formar aos novos titulados durante todo o período de residencia. Na actualidade, como ben decía o presidente, hai alrededor de 900 titores das distintas especialidades e, en particular, 350 na área de medicina familiar e comunitaria. Moitos deles, por certo, están próximos á súa xubilación. A Xunta é consciente dese gran talento que hai entre o persoal da nosa sanidade pública e queremos promover que haxa aínda máis profesionales que se comprometan coa formación dos novos sanitarios, aspecto, como saben, tan crítico. Foi un dos compromisos deste Departamento dende o inicio da legislatura, foi impulsado, ademais, polo Parlamento de Galicia, neste caso cun mandato unánime, para desenvolvelo e tivo unha tramitación longa porque se buscou a máxima participación do sector sanitario na súa elaboración.
Autorizamos o inicio do trámite do texto nos últimos consellos do ano 2021 e hoxe, como digo, traemos o texto final despois de incorporar achegas das comisións de docencia, fundamentales neste proceso, tamén, por suposto, dos colexios profesionais, todos os colexios do ámbito sanitario tuveron oportunidade de facer achegas, e tamén sociedades científicas, todas elas, en todos os ámbitos, en todas as especialidades, e tamén, por suposto, as organizacións sindicais. Por lo tanto, agora remitimos este proxecto final ao Consello Consultivo co obxectivo de que pudera entrar en vigor para que se poida aplicar aos profesionais que colaboren na docencia xa a partires do mes de maio, que, como saben, é a data na que se incorpora a promoción deste ano. Como saben, en maio, unha vez se adxudiquen os postos dos exames MIR, e tamén os de enfermería interna residente e outras especialidades tamén que se incorporan aí, pois incorpóranse ao sistema sanitario público a maior promoción de residentes de toda a historia de Galicia. Galicia ofertou para este ano 620 prazas de formación sanitaria especializada, que é un 14% máis do ano pasado e un 70% máis da convocatoria do ano 2009. En particular, ofertamos 207 plazas de formación para a especialidade de Medicina Familiar Comunitaria, que é o 100% das plazas que temos acreditadas en Galicia e que supón 65 plazas máis da anterior convocatoria. De feito, máis da metade das 120 plazas desta especialidade que se ofertan novas en todo o Estado, digo, máis da metade, 65, corresponden a Galicia. Desenvolver esta oferta, esta grande oferta, require dous grandes esforzos. Por unha banda, un esforzo económico que quedou plasmado nos orzamentos da Xunta, que para este ano incrementa un 10% o destinado a formación sanitaria especializada para acadar os 69 millóns de euros, e tamén, por suposto, un grande esforzo humano e profesional, en este caso por parte do persoal do Servicio Galego de Saúde, que exercerá como titor desas 620 personas que se van a formar. Para iso queríamos que para este personal estuveran xa vixentes os incentivos que este decreto que hoxe presentamos contempla para o personal que colabora nesta formación. Estamos a falar, por unha banda, de adaptar a organización para asegurar que o titor poida dispoñer do tempo específico na súa senda para o exercicio das súas funcións docentes. Tamén estamos a falar de establecer unha formación específica para titores que vaya máis alá do que xa incorporamos no programa formativo que aprobamos no pasado Consello. Priorizar a participación deste persoal nas actividades de formación continuada para persoal sanitario. De todas elas, terá preferencia o persoal que se implique en formar aos residentes. Tamén, outorgar puntuación adicional nos baremos a aqueles profesionais que exerzan a titoría para que poidan así mellorar as súas posibilidades en concursos de traslados ou ofertas públicas de emprego. Tamén, reservar plazas específicas nestas ofertas ou concursos para aqueles profesionais que exerzan ou queiran exercer a titoría, permitíndolles acceso a aqueles centros que estén acreditados. E tamén participar, en este caso, nos titores da especialidade de Medicina Familiar Comunitaria, acurtando o tempo que poden tardar en alcanzar os sucesivos grados de carreira profesional e, polo tanto, mellorar tamén de xeito indirecto as súas retribucións. Ademais, o novo decreto incorporará novidades na ordenación da formación especializada. Recoñece e regula formalmente as subcomisións de docencia, que son fundamentais en algunhas especialidades, como, por exemplo, a enfermería. Recolle a figura da titoría de apoio no caso de unidades que reciben un alto número de residentes en rotación, como, por exemplo, a especialidade de urxencias, que, como saben, ainda non ten especialidade, pero sí ten estes titores que reciben moitos alumnos ou residentes de outras especialidades. En definitiva, a Xunta cumpre cos seus deberes e seguimos agardando que o Goberno de España cumpra cos seus. En primeiro lugar, estamos especialmente preocupados que ese esforzo que acabo de comentar que fixo Galicia e o resto de comunidades autónomas en incrementar as plazas de formación de familiar comunitaria poida quedar frustrado polo deficiente sistema para asignalas. Dende Galicia, levamos anos insistindo na necesidade da modificación do sistema de elección das prazas MIR para evitar a descoordinación que se produce á hora da adxudicación das prazas de maneira telemática, facendo que os aspirantes non poidan coñecer en tempo real todas as vacantes que teñen disponibles para elixir. Esta é unha eiva que non só advertiu Galicia fai un ano, cando se levou a cabo a última convocatoria para a elección de plazas, senón que é unha reclamación feita por comunidades autónomas de distintos signos políticos, pola maioría do Congreso dos Diputados e tamén polas asociacións médicas e de EMIR.
Galicia xa remitira o ano pasado unha petición de cambio advertindo do risco de quedar prazas desertas, que foi respondida pola ministra Darias, neste caso, afirmando que non era previsible ese resultado de que quedaran plazas sin cubrir. Esta afirmación foi rapidamente desmentida pola realidade, como saben, posto que nos resultados das eleccións de plazas do ano 2022 deixou centros de plazas formativas sin cubrir. Concretamente, foron máis de 200 plazas, afortunadamente poucas en Galicia en comparación con outras comunidades autónomas. Temos insistido de novo dende a Xunta semana pasada e tamén o fixo o Parlamento e continuarán a facelo as asociacións de estudiantes para mudar este sistema de momento, pois como lles traslado, non estamos tendo resposta desa modificación. De nada vai servir incrementar as plazas, conseguir titores, como estamos tratando de facer con este decreto, se despois o modelo de elección que teñen os estudiantes, os graduados de Medicina ou de outras especialidades, non teñen a información necesaria para poder escoller todas as plazas. É unha queixa reiterada ao que o Goberno de España, de momento, non parece darlle demasiada importancia. Igual que non parece conceder importancia a necesidade de flexibilizar os requisitos para crear aínda máis novas plazas formativas, especialmente na especialidade de Medicina Familiar e Comunitaria. Esta é unha demanda que parte dun acordo unánime de todas as consellerías de Sanidade, xa no ano 2018, por suposto, de todos os signos políticos, diagnosticouse como urxente xa daquela esa necesidade de flexibilizar os requisitos para crear máis plazas docentes desta especialidade. A realidade é que pasaron casi xa 5 anos neste caso e case 5 ministros de Sanidade e aínda a semana pasada recibimos un borrador desa nova regulación do sistema de creación de plazas de familia comunitaria que parece, nunhas primeiras lecturas, que mantén todos os atrancos e barreiras que Galicia e outras comunidades autónomas e o Congreso dos Diputados pretendemos eliminar. E, por último, tampouco lle concedeu importancia á necesidade de crear, canto antes, unha especialidade propia para a medicina de urxencias e emerxencias. Mentras que o Goberno actúa a súa actuación neste sentido, os médicos que queren traballar nos servizos de urxencias ou no 061 seguen a verse abocados a utilizar esas escasas plazas formativas de medicina familiar comunitaria, ocupando así plazas de médicos que poderían estar máis interesados en traballar na atención primaria. En definitiva, mentras seguimos esperando as reformas postergadas por quen ten as competencias para regular o sistema de formación sanitaria especializada, Galicia cumpre coas súas obrigas para sacar do sistema actual o máximo proveito para formar os nosos profesionais que cubran as necesidades importantes que temos nos nosos centros de saúde. Con maior oferta de plazas da historia de Galicia, centrada fundamentalmente na especialidade de Medicina Familiar e Comunitaria e introducindo por primeira vez medidas como recollidas no decreto para incentivar e promover a colaboración dos nosos profesionais na formación deste novo personal sanitario que tanto, como saben, necesitamos. Moitas gracias. Falaba que hai 900 titores actualmente. Cal é a previsión con este decreto? Ata onde se poderían incrementar? E tendo en conta, non sei se o cálculo está ben feito, pero que hai 900 titores e 620 plazas, non parece que haxa moito problema de que falten titores. Non sei se isto igual é... Bueno, falábamos dos titores especialmente de Medicina Familiar e Comunitaria, que son 350, aínda que son, neste caso, 207 plazas as que sacamos, por exemplo, este ano en Familia Comunitaria, hai que pensar que esta residencia dura 4 anos, polo tanto, necesitamos non 207, senón, si cada profesional tuvera solamente un médico residente formándose, necesitaríamos 800, evidentemente, atende máis. Temos un problema importante de titores, especialmente no ámbito da atención primaria, que se xuntan, como decíamos, a eses requisitos para as unidades docentes e fai que Galicia, con 463 centros de saúde que ten ahora mesmo, por certo, a maior porcentaxe de centros de saúde de todo o Sistema Nacional de Saúde en España, pois con 460 centros de saúde só pode formar en 100 desos centros, é dicir, hai 360 centros que ven porque non teñen titores ou ven porque non cumplen algún tercer requisitos que nos entendemos que se poden flexibilizar nos centros de saúde, non poden acoller plazas de formación. Eu creo que todos estamos de acordo que un dos maiores problemas que temos ahora mesmo na sanidade en todo o Estado é a falta de profesionais formados. Non? O que estamos traballando con este decreto é mellorar as condicións, primeiro, para recoñecer os que xa están, é importante que eses 900 en xeral e eses 350 de familia comunitaria sean máis recoñecidos do que son na actualidade, e por eso, todos os aspectos que comentei de promoción na carreira profesional, no caso
caso desde Familia Comunitaria, ou nas ofertas públicas de emprego ou nos traslados, por exemplo, pois que se vesen reconocidos. E, ademais, buscar un sistema para facelo máis atractivo e que podamos ter máis. En todo caso, no ámbito da primaria, a mellor maneira de ter máis titores, como digo, sería flexibilizar os criterios e que centros de saúde que teñen 3 médicos, por exemplo, non chegan aos 4 recollidos na normativa actual, pois podan aspirar tamén a ser titores e ter residentes. Insisto, abordando o maior problema que temos en toda a sanidade pública en España, que a falta de especialistas, non de médicos, insisto, de especialistas formados a través deste sistema. Entón non hai unha cifra para o incremento fixada? Non, son medidas para mellorar, insisto, recoñecer os que están e tratar de facelo máis atractivos para os novos. Evidentemente, cantos máis teñamos, dentro dun orden razonable, mellor. Sí, quería preguntarlle, o alcalde de Santiago anunciou que cederá a Xunta a parcela para construir un novo parking do Hospital Clínico. Reclama a reunión pendente coa Consellería de Sanidade. Cando se producirá este encontro e como valora a decisión de Bugallo de ceder a finca, aínda que a Xunta non o tiña reclamado? Bueno, co alcalde de Santiago temos falado en distintas ocasións deste tema. O plantexamento é, como tamén el sabe, pois facer, en primeiro lugar, un estudio de mobilidade. O tema de aparcamento non é só unha cuestión de plazas de aparcamento. Influye transporte público, influye en viais, influye en moitas cousas, e o compromiso co alcalde de Santiago é facer este estudio de mobilidade conxunto, e froito dese estudio de mobilidade, pois a Xunta está disposta a colaborar nesas solucións que propoña o estudio de mobilidade. O que temos pendiente é facer ese estudio, e el o sabe perfectamente. Bueno, o ano pasado, como decía na miña intervención, hubo un problema, efectivamente, de que quedaron plazas sin escoller, un problema que advertimos as comunidades autónomas, advertiu os colexios de médicos, en este caso, advertiron as asociacións de médicos residentes. Non é un problema derivado das condicións das plazas MIR, sino que é un problema derivado do sistema de elección. Antes da pandemia, a elección se facía de xeito presencial e o aspirante podía ver todas as plazas disponibles. Coa irrupción do sistema telemático motivado pola pandemia, pero non con unha boa solución, o aspirante non pode ver todas as plazas disponibles. E iso provocou, como lle advertimos moitos ao Ministerio, que o ano pasado, efectivamente, quedaran 200 plazas sin escoller. Como decía, en Galicia quedaron solamente 9 sin escoller, pero, por exemplo, en Cataluña, que fixe un esforzo moi grande económico en retribución das plazas MIR, foi a comunidade autónoma onde máis plazas quedaron sin escoller, o que confirma que non foi un problema de características das plazas, sino foi un problema do sistema de elección. Por eso, como decía anteriormente, lle estamos insistindo ao Ministerio que unha vez que todas as comunidades autónomas temos feito un esforzo tan grande, e Galicia especialmente, con ese 65, sería unha auténtica lástima que polo sistema de elección, por non cambiar o sistema de elección, algunha desas plazas quedara sin cubrir, insisto, despois do esforzo dos titores actuales, da Consellería e de todo o mundo por ter esas plazas que, como creo que todos estamos de acordo, é o principal problema que ten a sanidade pública española. Cantas desas médicos que dicía ao principio que son titores de primaria están próximos a xubilación, porque falou vostede de que existía ese fenómeno e quería saber se podía cuantificalo, por favor. O número exacto non lle podo dar, é un número, saben que será a plantilla de Familia Comunitaria ten un porcentaxe alto de profesionais que están rondando a de xubilación, evidentemente por debaixo dos 65 moitos deles, pero un número non pequeno por riba dos 65, froito probablemente desa entrada de moitos médicos hai anos, hai 30 anos, que ahora, como saben, están en esa fase de xubilación. Nós, unha das cousas que queremos facer precisamente, levamos tempo pedindo, é flexibilizar o sistema para que eses médicos que teñen tanta experiencia e teñen tanta capacidade docente non se xubilen, non só polos MIR, sino tamén pola actividade asistencial. De feito, Galicia pediu
Bueno, deu o paso no ano 15 de estender a xubilación máis alá dos 65, pediulle ao Ministerio o procedimento de xubilación activa, usou o ano pasado, cando estaba disponible, foi a comunidade autónoma que máis médicos tuvo en xubilación activa e defendeu ese modelo para estendelo. Afortunadamente, neste caso, o Ministerio non fixo caso, en decembro deste ano estendeu esa proposta de xubilación activa hasta os 70 anos e, como saben, Galicia pediu xa a principios de decembro que ese modelo se estendera tamén hasta os 72 anos. Hoxe mesmo está a celebrar unha reunión de recursos humanos a iniciativa do Ministerio, onde o Ministerio parece que recolle esta posibilidade de estender máis alá dos 70 anos, é un tema que está discutindo. Por lo tanto, nós tamén nos gustaría que estes profesionais que están nesa edade cercana á xubilación poidan continuar con nós, por suposto, atendendo pacientes, pero tamén aportando todo o seu coñecemento, experiencia e pasión pois aos novos MIR tamén. Moi ben, gracias. Ben, a súa disposición. Bos días, presidente. Eu tiña dúas cuestións, unha en clave económica, tanto a IREF como o Foro Económico de Galicia pois alertaban nas últimas semanas de que o último trimestre do 22 se produciu un certo estancamento da economía galega. Quería saber pois se a Xunta ve tamén ese estancamento, se vai a tomar algunha medida. E por outra banda, quería preguntarlle sobre esa comisión de investigación que o BNG vai a pedir no Parlamento para investigar as políticas eólicas da Xunta, que lle parece? Gracias. Sí, respecto á primeira, vamos ver, bueno, primeiro non é a primeira vez que me vai escoitar decir isto, non oculta a miña preocupación por o panorama económico, nin ese optimismo a toda costa do que vemos no Goberno Central, no presidente do Goberno, en moitos dos seus ministros e ministras, especialmente os responsables económicos, donde parece que non hai que preocuparse por nada e todo vai ir ben. A realidade nos desminte nun panorama xeral bastante complicado. Dito isto, bueno, é certo que saliron estudios e previsións e iso hai que constatarlas coa realidade. A realidade é que o ano pasado a previsión de crecemento que estaba exactamente no 5,2% se cumpriu en Galicia. Ademais, foi un crecemento por enriba da media nacional. Por tanto, certo que hubo unha desaceleración no último trimestre, especialmente nos últimos 2 meses do ano, pero tamén é certo que a previsión que se fixo con carácter anual era 5,2, en Galicia se cumpriu. Antes de rematar o mes de xaneiro, recuperamos o PIB anterior á pandemia, creo que é unha boa nova tamén, e os indicadores, porque claro, estamos falando de previsións respecto a como pode ir este ano, os indicadores adiantados do Instituto Galego de Estadística, pero non me quero, me gusta falar de datos certos e, por tanto, cando salgan son os que habrá que avaliar, o que indican é que non son, dende logo, tan pesimistas, insisto, sin subir a preocupación, que algúns datos que estamos coñecendo o que indican é que a previsión de crecemento de Galicia para este ano, feita pola propia Xunta de Galicia, que do 3,6% debe cumplirse, todo indica que se pode cumplir. Ademais, xa estaban previstos nas memorias económicas da Xunta de Galicia que os primeiros meses do ano iban a ser complicados e, por tanto, sin chegar á recesión, os nosos indicadores, os do IGE, indican que non chegaríamos a estar en recesión, que sería non crecer absolutamente nada, pero que, ademais, en perspectiva anual, igual que se fixo ano pasado e se cumpriu, se cumplirían as previsións que este ano de crecemento, insisto, son de 3,6%. Por tanto, sin ocultar a preocupación e sin ocultar que as nosas previsións eran que estes primeiros meses do ano iban a ser non fáciles e non o están sendo, por lo tanto, o optimismo exacerbado e porque sí, non, dende logo non me escoitarán a mí, nin os responsables económicos da Xunta de Galicia, pero todo indica que poderíamos cumprir os obxectivos tamén deste ano de crecemento. Respecto á segunda pregunta, bueno, recoñezo que saleu
medios de comunicación respecto á iniciativa do BNG, veremos exactamente o que están pedindo. Eu pediría ao BNG sobre eólico, sobre outras cousas tamén, pero sobre eólico, que se aclare un pouco, non foron os grandes promotores, mentras tiveron oportunidade no bipartito, se dixeron as cousas que quedaron xa nas hemerotecas para a posteridade, opinións de outros membros do goberno sobre o que estaban facendo en materia eólica e, por lo tanto, o que os podo asegurar que o que está facendo este goberno, que, por certo, recoñecido, ademais, creo que dun xeito xeral en toda España, actuou en materia eólica, o digo pola última actuación que tivemos, non, respecto ao hito que había que cumprir, con enorme rigor, rexeitando aquilo que non se podía facer e, por lo tanto, con independencia dos intereses económicos de calquer promotor, actuando como creemos que había que actuar e tamén con criterios ambientais, cosa que non fixo o Goberno Central. Por tanto, eu estou absolutamente tranquilo. Estou seguro que calquer decisión tomada en materia eólica polo Goberno da Xunta de Galicia se basa en criterios, en informes xurídicos e en objetividade e non en ninguna outra cousa, en ningún interés subjetivo. Non creo que escoiten a ninguén, como escoitamos na época do bipartito, facer suxestións bastante delicadas sobre que era aquilo que movía a certa decisión que se tomaba naquela época. Sobre os viadutos do Castro na A6, chegado o mes de febreiro, agora informa o Goberno que é preciso sustituir tamén 2 vans e un pilar en paralelo ao que se derrubara inicialmente. O Goberno di que se mantenga a previsión de que se abra o tráfico este mesmo ano. A vostede que lle parece? E unha segunda cuestión, se me permite, sobre o ex-deportista, o ex-lanzador de jabalina, Gustavo Dacal, que vai volver a Galicia con a axuda da Xunta de Galicia. Se nos pode dicir si é a Xunta que actuou de oficio para axudarlle a regresar, se foi unha petición del ou de unha asociación ou federación deportiva. Sí. Vamos a respecto a primeira, mire, eu creo que isto xa, sinceramente, para que entendamos, pasa de castaño oscuro, absoluta falta de información que cando menos ten a Xunta de Galicia, creo que temos absolutamente todas as partes interesadas, que son moitas, a Xunta de Galicia, por suposto, pero creo que os afectados, os transportistas, que cada día escoitan unha cousa diferente. Decía, por lo menos leí nun teletipo, o delegado do Goberno, que unha vez que xa se coñecen as causas polas que acabou o viaducto, ora hai que empezar a pensar en como se reconstruye. E, pois eu diría ao delegado do Goberno, ao Goberno Central, que as causas non se coñecen, por lo menos non se coñecen, non as coñece a Xunta de Galicia, e creo que non as coñece ninguén, porque non se explicaron, por lo menos non se explicaron suficientemente. Vamos, se alguén pensa que podemos saber exactamente, como parece soster, por estas declaracións do delegado do Goberno, de que as causas son coñecidas e todos sabemos por que se caeu o viaducto que estaba a punto de abrirse despois dunhas obras, pois lamento moito decir que non é así, é así é todo. Agora se fala de que se van sustituir uns pilares, se fala de que será este ano. Mire, do que nos están dicindo hai unha conclusión clara que os técnicos da Xunta de Galicia nos trasladaban en canto coñeceron estas manifestacións. Non hai ningunha razón técnica para que primeiro se faga un sentido e logo outro. Se poden facer perfectamente os dous a vez. Se iso se pode facer, se poden facer os dous a vez, e isto que demostra é que toda esta reparación e todo este asunto, se mo permiten, non é prioritario ni se está tomando demasiado en serio por parte do Goberno Central. E despois de escoitar que xa se nos explicaron as causas, creo que ese é o mellor exemplo. Por tanto, eu pido, primeiro, información que non estamos tendo en absoluto. A pesar dos compromisos in situ da ministra de Fomento, cando recén producido o derrubamento, recordarán, o brao pasado nos trasladamos alí, despois todo eso que se nos dixo, se rexeitaron as nosas alternativas, non se nos contou nada, agora nos enteramos destas cousas. Por tanto, pido información, pido que se nos escoite e, dende logo, pido que a reparación desta obra se tome con mesma celeridade, con mesmo interese que se tomaría se tuviera derribado noutros sitios de España que vostedes teñen na cabeza. Respecto á segunda pregunta, bueno, é certo que este é un deportista galego importante, un deportista galego renombrado, foi un caso refresado nos medios de comunicación onde pedía axuda para poder volver á súa terra para poder tratarse na magnífica sanidade pública galega. Por lo tanto, o que fixemos foi escoitar esta petición de axuda e, por suposto, axudar, para así entenderlo, a un dos nosos deportistas, unha persoa galega que quere volver á súa terra a tratarse dunha grave doenza, e, por lo tanto, respondimos. Eu creo que dubido que haya calquera persoa en Galicia, calquera persoa de ben, polo menos, que non este de acordo en que procedía a axudarlle, e, por lo tanto, o que imos facer, axudarlle a que volva e axudarlle inmediatamente a que se xa tratado inmediatamente na unidade de lesións medulares, me parece que lle vai atender
na sanidade pública galega en canto volva. Creo que isto había que facelo, creo que era unha cuestión de humanidade, creo que isto é o que ás veces hai que facer grandes actuacións e outras tan pequenas, pero que son igual de necesarias. Boas tardes. Vostede admitiu na resposta ao meu compañeiro sobre economía que hai preocupación pola ralentización da economía galega. Quería preguntar se pode concretar que medidas está tomando a Xunta para facer fronte a esta situación. E, por outra banda, tamén lle quería preguntar coa suba do salario mínimo que se acaba de anunciar, tanto Feijóo como o seu vicepresidente primeiro falaron a favor desta medida e quería preguntar que lle parece a vostede e que lle parece tamén a actitude da patronal que descartou incluso negociar. Grazas. Sobre ese MEI me estaba dicindo, verdad? A segunda pregunta era. Vale. A primeira, sí, efectivamente, pero que creo que calquera persoa se pode dar conta de que o panorama económico nestes momentos é complicado, sobre todo estes primeiros meses. Por lo tanto, como tiñamos previsto, e cando estábamos na fase de elaboración dos orzamentos que agora están en vigor, recordan vostedes que decíamos que había que telo moi en conta. Creo que unha boa demostración é o acordo que trouxemos hoxe, que é continuación do outro anterior de 3 semanas, para axudar, precisamente, a tantos miles de persoas autónomas e micropemes que agora mesmo, frente á inflación, necesitan unha axuda suplementaria de ata 1.500 euros que, insisto, xa están cobrando as primeiras solicitudes nunha axuda que se convocou apenas hai 3 semanas. Creo que isto é unha boa medida. As medidas fiscais que se aplican dende o principio de ano, é certo que terán o seu impacto cando haxa que facer a declaración, pero todo iso tamén é unha medida importante. As axudas ao sector gandeiro, anticipo de axudas que van ter que cobrar dentro dun tempo e, por lo tanto, a Xunta de Galicia lles axuda axudas para a adquisición de vivenda, os bonos de alugueiro, os bonos térmicos, creo que son todas as cousas que hai que facerlas horas estar aplicándoas, se pode ser pagándoas, como é o caso dos autónomos, cando se necesitan nestes primeiras semanas, nestes primeiros meses, que van a ser os máis complicados. E respecto do salario mínimo, creo que todos estamos de acordo en que é necesario subir o salario mínimo porque está subindo o coste da vida, está subindo a inflación e, de feito, no ámbito da función pública se fixo xa e se está aplicando dende unha subida, aquí non se pode falar en términos de salario mínimo, pero unha suba salarial que xa tivo lugar o ano pasado con efecto retroactivo unha parte e que se está aplicando, xa se aplicou na nómina de xaneiro, os casi 100.000 empregados da Xunta de Galicia neste ano. No sector que non é público, isto había que facelo, tanto, o que non hai ninguna dúbida respecto da necesidade. O que discuto e o que discutía tamén o presidente do Partido Popular de Galicia, que vostede se refería, é a maneira de facelo. Tomar estas determinacións sin falar con quen ao final ten que pagalo non só é dar bons resultados, e pode ter impacto na reducción do emprego, reducción da súa calidade en moitísimas cousas. Isto é o famoso, digo por repetido, pacto de rendas que daría unha visión global donde todos teríamos que ceder un pouco para que todos ganásemos. Creo que así como habría que facer as cousas con diálogo, pero para iso ten que haber diálogo e o Goberno Central non parece estar moi pola labor de dialogar, polo menos con todo o mundo. Creo que así se faría moitísimo mellor, sin discutir a necesidade de subir o salario mínimo, por suposto. Sí, presidente, boa tarde. En relación a ese estudo que tería a Xunta sobre a mesa para eliminar a cita previa obligatoria na administración, quería coñecer un pouco en que fase está e se hai xa algún prazo para que efectivamente se poda eliminar. Grazas. Sí, mire, como saben vostedes, a cita previa foi unha medida que tomou toda a súa intensidade durante a pandemia e é certo que despois, pasadas as razóns sanitarias, non tiña sentido mantela. E a Xunta de Galicia en xeral o estaba mantendo en moi poucos rexistros, absolutamente residuales. Eso non quere decir que un sistema de cita previa como organización do traballo e incluso da planificación das persoas que o solicitan non poida permanecer, pero eso non pode excluir que as persoas sin cita previa non sexan atendidas e non pode ser un sistema exclusivo. Por lo tanto, eso é o que a Xunta de Galicia quere eliminar e vai eliminar. Xa digo, é absolutamente residual. Agora se falábamos no Consello da Xunta de Galicia de establecer xa un criterio para convivir ou posibilidade de pedir cita coa obriga de atender tamén as persoas que sin cita previa se presentan nas oficinas administrativas. Por lo tanto, eso se vai a instaurar ademais en moi pouco tempo onde todavía era o sistema exclusivo de traballo, que xa digo, eran rexistros e en oficinas moi residuais, e, dende logo, non soimos facer, mas permítame, porque ás veces un exemplo en
moi clarificador. Creo que se vai ver a diferencia, e eu agardo que as outras administracións fagan o mesmo. Por exemplo, nos servicios de emprego saben que nas cidades conviven no mesmo espacio físico, no mesmo edificio, os servicios de emprego estatais que siguen aplicando como criterio exclusivo ao sistema de cita previa para ser atendidos e o Servicio da Xunta de Galicia que non o terán como sistema exclusivo. Por lo tanto, as persoas sin cita previa tamén serán atendidas e isto se vai facer dun xeito inmediato. Xa digo, moi poucos sitios agora mesmo. Creo que o problema se está dando moito máis noutros ámbitos administrativos que o da Xunta de Galicia. Nos volvimos a facer un repaso, xa digo, estou falando de 2, 3 oficinas en máis de 170, pero o que faremos todavía é afinar e organizar máis para garantir, e insisto, creo que pode ser un bo sistema tamén a cita previa, efectos de planificación, incluso do administrado, que sepa que ahora vai ser atendido, pero iso non pode excluir que as persoas sin cita previa non reciban tamén atención da administración, dende logo non na Xunta de Galicia. Bos días. Quería comentar porque durante a presidencia do seu anterior antecesor, Núñez Feijóo, se fixeron varios proxectos, anunciaron varios proxectos, e claro, despois veu a crise e moitos deles están pendentes de execución, porque subiron bastante os prezos e hai bastantes empresas que se están dando marcha atrás en concursos públicos. Quería saber se ten ou xa fixo a Xunta algunha valoración sobre o impacto que determinados proxectos está tendo nos orzamentos da Xunta por ter que volvelos a licitar con outros orzamentos máis elevados. E unha segunda que lle quería comentar fala sobre todo do tema dos informes técnicos con respecto á caída do viaducto. Quería comentar se tanto vostede ou os técnicos da Xunta están en desacordo co informe que realizou para o Ministerio o estudo MC2 IDEAM, que é un estudo especialista en facer estes tipos de informes. Gracias. Sí, un momentinho. Sí, mira, respecto a primeira pregunta, que en parte para iso están os orzamentos. Cando un orzamento se toma en serio, refrexa exactamente o que se vai facer no ano en vigor, por tanto, non se poñen cousas que non se poden facer porque non hai recursos, e o que está orzamentado e previsto hai que executarlo. Digo porque pode haber variacións, e a mellor información é ver o que está previsto no orzamento do ano 2023 para saber o que a Xunta de Galicia vai facer. Valoración global dese impacto non hai, porque é moi variado. Sí que hai por sabemos exactamente as cousas, as previsións, incluso se reprogramaron grandes infraestructuras, e a proba é que nos quisemos, a Administración Xeral do Estado, o Goberno Central, nos dixo que non, e despois sacou unha normativa tarde mal arrastro que prevera precisamente o aumento do custos para evitar que obras que estaban programadas non se caeran e se poderan facer e non houbera licitacións desertas ou houbera renuncias dos contratistas en obras que se estaban en marcha. Por lo tanto, sí que se fixe unha previsión, creo que onde había que facer especialmente que era infraestructuras ou que xa estaban en marcha ou que eran prioritarias e, por lo tanto, debían executarse. Eso, lóxicamente, obrigou, tendo en conta, estamos falando dun... Agora baixaron un pouco todos esos custes, pero hai apenas un mes, 2 meses, supoñían cando menos un 20% máis do presupuestado inicialmente. Eso provocou que nos orzamentos deste ano houbera reprogramacións que vostede pode consultar. E respecto ao viaducto, mire, sinceramente, creo que hai unha falta de información xeral, xe que eu confiei na boa disposición da ministra de Fomento cando nos citou a pé de viaduto e dixo que todo se nos iba a explicar e todo se nos iba a decir. Que, por suposto, escoitaría as nosas suxestións. Ata 4 solucións diferentes, nos dixeron que non, plantexaron unha que despois os propios, os que máis saben, que son os transportistas que van por aí, dixeron que non valía, especialmente na época de inverno. Sinceramente, creo que, teño que dicilo, por suposto, son absolutamente profano na materia, pero a miña sensación, e o que me transmiten, me refería antes aos técnicos da Xunta de Galicia, é que os informes dos que dispoñemos non permiten saber con exactitude cal foi
a causa do derrubamento, non? Sinceramente non, por lo tanto, a súa pregunta é, nos fiamos dos informes dos técnicos, que son claramente insuficientes, e ni siquiera sabemos se todos os informes que se emitiron os coñecemos, ou algúns coñecemos uns, coñecemos non, en definitiva, é unha información bastante incompleta, e a proba é que, volvo a decir, todo isto do que estamos falando agora, das previsións do Ministerio sobre como se van a arreglar as cousas, nos estamos enterando, é moi respetable entrarse polos medios de comunicación, pero creo que a Xunta de Galicia debería ter outras canles de información que ler teletipos para saber que vai pasar cun dos dous principais accesos a Galicia que leva dende o mes de xuño inutilizado. Estou seguro que a unha outra comunidade autónoma moi importante electoralmente para o señor Sánchez, isto non llo facía. Moi ben, moitas gracias.